Carballo é un concello comprometido ca accesibilidade universal, que é moi importante, pero tamén comprometido coa inclusión laboral, a inclusión educativa e a inclusión económica de toda a sociedade, pero en concreto cas persoas que funcionan ou que funcionamos de forma diferente. Carballo é un concello ideal para vivir, non só pola accesibilidade que ten, que tamén, senón porque os servicios e empezas a encontrar viviendas tamén adaptadas para poder vivir nunha ciudad como poden ser as persoas con diversidade funcional, pois é un concello ideal. A nivel general, moverme por Carballo e facer a vida aquí ten todas as facilidades do mundo. Ahora non só a hora de circular polas calles, polas rúas, senón a hora de comprar, de todo, porque cada vez existen máis establecementos adaptados ou accesibles para poder realizar a vida aquí. É un exemplo de como se pode incluir a toda a sociedade, humanizando as calles, humanizando a vila, en definitiva, facendo unha vila ou un concello para todos e todas.